abdome. O recto maior do abdome é un músculo que pertence á zona abdominal. Está na súa parte superior, é, concretamente, este de aquí. A súa orixe ven da súa denominación en latín, rectus maior abdominis, que significa recto maior do abdome. En canto aos seus usos na actualidade, restrínxense ao vocabulario da anatomía. É dicir, só nos referimos con recto maior do abdome a este músculo. As súas referencias noutros idiomas son moi similares, tanto en éuscaro, como en catalán, como en castelán, como en inglés, onde se adoita usar a súa denominación en latín, así como en francés e en portugués. Unha das súas maiores curiosidades é que é un músculo postural, que influe na nosa postura, por exemplo, cando estamos sentados nunha cadeira ou mesmo cando estamos facendo flexións. Malia que cando facemos flexións, o músculo que fortalecemos é o músculo pectoral. Na actualidade non ten nin sinónimos, nin antónimos, nin podemos elaborar ninguna frase feita con ele.